E agora xa, porque agora xa estou na beira do río. E este quero sabelo. A naina de Naia é unha cantiga. Esta é unha naina. Estoume emocionando, creo. De verdad. Porque é que ver a persona que te acompaña é a que te fai pensar, non? Porque cando un está solo, está no sitio de armonía, na natureza, pois, hasta incluso eu, que a veces son bastante carneiro, penso. Entonces, escoitarte ahora ese... Porque a veces como emperra, eu cando vou aí e pollo, tas. Sí, vai seguido. É unha naina que eu lle escribí na miña filla chamase Naia. E Naia, bueno, igual que o sabes, as naias son un tipo de serpe autóctona. Sí. Que isto entereime despois. A que saca camisa. Que deixa a camisa. A camisa, sí. A mí sempre me chamaron moito as serpes. E dormina moitas veces con esta naina que vola canto, sí. Di así. Voume despir devagar, amosando o meu ser novo, como unha serpe do monte que a súa camisa perde. Voume deitar no desexo de que raies a tua pel, para que perdas o medo de soltar o que te agrede. E andar ceibes o camiño a carón de aquel ciprés, onde deixou a camisa aquela naia silvestre. Sí, señor. Ai, que emoción. Fala un pouco da transformación de ser nai, o que supuxo para min ter a esta nena, non? Todo o que eu tive que soltar, e os meus medos, e todo o que tive que soltar. E como, de verdad, a mí parece, é unha cousa que non sería capaz de facer nunca, é ser capaz de pôr palabras ao sentimento. Sí. Eu dicía xo outro día, que non che parezca mal. Esta muller é a meiga das palabras. Ollo, cando digo meiga non digo unha persona esa que se vai facendo mal, as meigas galegas non fan mal, esas son outras meigas que por aí. Sí. Aparte, eses seres, porque a mí me transporta tamén a determinadas magias a túa poesía, non? Eu non sei se me estou expresando, estou falando o que sinto, non? E si tamén. Algún vai dicir, mira, o Xoán, hasta sabe que... En fin, digo como pareceme que o sentimento levado a palabras, non? Pareceme complicadísimo, non? E sobre todo porque ademais eu preguntei, eu vou falar con esta moza e que lle pregunto e dicíame, hasta vou dicir, a Mercé, dicíame, esa muller creo que empleou o máis leve, dixo que eras un anxo. O sea, e os anxos son cousa boa, non? Sí, dixo que eras unha persona moi especial, e dixome, eu creo que lle podes preguntar de todo, porque esta moza é unha amiga, empleo esta palabra, me recordo perfectamente, unha amiga das boas, dixo, unha amiga das boas. Sí, xa está claro que o disfraz que tiña xa non me funciona. O sea, pero sempre se pode ir... Eu me quería disfrazar de poeta, pero... non me funciona o disfraz. Isto é unha poesía, este máis. Eu te iba a dicir a ti, é difícil ou é fácil, quero dicir, ti ao mellor eres capaz de transmitir iso coas túas fotografías. Unha pregunta, agora que falas diso. Eu agora non fago arte, agora vou por aí e miro, e o que miro, que me gusto, comparto para que a xente que non vai, pois sepa de sitios, e ao mellor hasta lle gusta.
e senón, pois queda aí o legado patrimonial, no? Dicíame a min Alex Palacios, un pintor, Pontevedra, dicíame un día que fomos ao seu estudio a facer unha entrevista, a falar, como estamos falando agora, dicíame, ti eres o notario de Galicia, o notario gráfico de Galicia. E digo, eu non fago arte como a ti, con un pincel, esta xente capaz de facer cousas que eu son incapaz, non? Pero, dicir, o teu é tan importante como o meu, porque ti eres o notario de todo isto, non é? Vou por aí. Pero, agora, cando houve un tempo en que intentaba facer arte, cando nun verso dices que esperas a inspiración, non? Eu non sei quen era o intelectual que dicía que a inspiración me pille con papel e lápiz. A mí que me pille con móvil. Que non escribo. E cando un se expresa mellor, nos momentos de festa ou nos momentos en que un está mal. A mí inspírame moito a natureza. Eu he de dicir que os primeiros achegamentos que tiven a poesía, sen chegar todavía a escribir, foi estando no monte. Aí foi cando eu sentín que eu podía transmitir algo que non saía, que non estaba na miña cabeza. E non sabía o que era, entón iba e me inspiraba diso que non sei non ten nome. Era un sentir moi fermoso, unha inspiración moi bonita. E logo de repente, pois estou na casa, teño que estar sola casi sempre. Quero dicir, se estou coa nena, con ruido ou liada, non, aí non. Se hai moita bichería alrededor. Aí a inspiración non chega. Pero de repente, un momento de tranquilidade, chega. E chegan as palabras, chegan. Como se oír para a cama, pásame moito, chegan, e a veces non podo dormir, porque quero dormir e están chegando. E chega un verso completo e digo, bueno, pois é hora de escribir un cuento. Entón, cendo a luz, coño o móvil e desde o bloc de notas do móvil anoto, a veces indo no coche, hasta me ten pasado. Dices, pois a ver se non me esquezo, porque non vou a coche parado, non? Pero conducindo me veñen cousas e digo, bueno, pois a ver se me acordas, a veces se me olvida despois. E se non, pois cando paro nun semáforo, collo, gravo nun audio e logo o paso. Pero é moi curioso, porque realmente non teño un, como se soe decir, un modus operandi para escribir. Eu vexo que a xente que dice, hoxe quero escribir, sinto que teño algo que podo decir, bueno, pois hoxe é o día, entón se prepara, tal, e eu non sou capaz de facelo así. A mí náceme de outro xeito. Eu creo que... Ti queres que cante, non? Esta. O miúdo. Eu non sei. Pois mira, hai 11 personas que nos están mirando. Cuidado, 11 personas que perdan o sentido hasta ahora que a xente está facendo. Cuidado, que estamos competindo cos programas da tele estes donde todos se desgracias, porque non se pode ver, non vexo desde aquí que son para saudar, pero bueno. Eu tampouco, pero hai aquí un montón, e sei que ademais os que están deben de estar moi emocionados porque mira o corazón. A ver, darlle un corazón para que esta muller vexa como corre por aquí ao lado, aí va, ves? Aí vai un corazón. Fixemos caso. Bueno, vou recitar o miúdo. Isto era un poquinho o que falaba antes, de que a mí me gustan os detalles, e este poema pois naceu despois de estar observando unha margarita. Mira, sigan aí. Bueno, parai, porque se non vamos a pensar que son porque os pedimos. Hai alguén que non para. É a mesma persoa. Mirad, di así. Canto tempo tardarás en querer cair na conta de que canto nosa sombra cabe dentro dunha flor, dunha desas margaridas que topamos nos camiños, das que arrancamos as follas, de se me quere ou se non. Canta beleza hai no mundo dentro do máis pequeniño, e no sinxelo da vida atopo todo o que eu son. E nas cousas máis miúdas, e no máis sutil dos sons, onde se atopa o tesouro que fai que vibre o amor. Isto é a vida. Eu xa non sei como é dicir. E isto é a vida tamén. E agora ven unha que é preciosa. Esta, gusta moito.
Esta gusta. Esta cando canto por aí a cantamos entre todos. Sí, pero non me atrevo. Bueno, solamente tens que cantar. Non me atrevo, non. Non me atrevo. Non é máis. Non, porque creo que os de Facebook bloquean o canal, castígame durante un mes se intento cantar. E que sabes o que pasa? Que a mí non me chega o aire para cantarla seguido, entón xa está feito a posta para que cantedes comigo. Bueno, pois a ver, A ver se se anima. Eu que teño que dicir? Vos tedes que dicir ai lela lela lela, lela lela. Ai lela lela lela, lela lela. Ai lela lela lela, lela lela. Creo que non estou facendo ben, pero eu vou intentar. Veña. Son filla da terra, irmá das mareas, semento nas cinzas, anacos de pedras. Ai lela lela lela, lela lela. Mira que cacho de razón. Velas agromen pola primavera, milleiros de rosas de novas maneiras. Ai lela lela lela, lela lela. E dende o mar vexan todas as baleas, as cores que visten estas novas leiras. Ai lela lela lela, lela lela. É unha lalá, non podía faltar. Ai, que vergonha. Logo a canto máis rápido. Que vergonha. Ai, Dios mío. Pero cantas ben, Que crees? Dame un abrazo, porque mal non cantas. Eso me tens que poñer por escrito. No, mal non cantas, Emma. O tipo canta ben. No, mal non cantas. Esta é unha que gusta moito. Nesta é a que dice tú e seu, do xuntil, que queres dicir con esa frase? Porque a mí é algo que me quedou aquí e me suena, hasta incluso dixeu, isto podía ser o estribillo de este cantar. Que queres dicir con eso? É difícil dicirlo con palabras. Eu teño pensado nisto, en como explicar isto con palabras, fora do que expresa o poema, non? A cantiga. É un canto a unidade, isto. A unidade da vida, non? A como nós somos, aquí son Iria, non estou representando este papel, pero eu non son distinta a ti. Eu teño dedos man a man igual que a ti, eu son unha persoa igual que a ti, eu estou feita da mesma materia que a ti, eu sinto igual que a ti e sufro igual que a ti. Entre ti e eu non hai unha diferencia, non hai, polo menos non hai esa diferencia que pode parecer que hai. Somos o mesmo, non? Ou eu vexo unha árbore e eu teño moito do que ten esa árbore tamén, e eu tamén podo chegar a sentirme como ela, e eu sei que ela pode chegar a sentirme como a min. Bueno, porque sobre todo a natureza ten clarísimo que non hai unha división, non? Que todo está unido, e que ao final facemos unha rede que conforma o mesmo. Ou como gotas dun océano, que ao final somos o mismo, somos o océano. As gotas forman o océano, pero o mar é un tamén, non? Ou as células dun corpo que conforman un corpo. Pois un poquinho esa é esa podría ser a metáfora que podo facer para explicar somos. Que sempre digo de broma, claro, bueno, é o hit da Raíz do Corazón, é a que lle gusta máis a todo o mundo sempre. Chega moito que a xente comprende, quero decir. O sea, que non é cousa miña, esta é unha peza que lle gusta a todo. Sí. A mí foi pensar eso. A moita xente, sí. Sobre todo, me transporta a... E fíjate ti, curiosamente, me transporta a unha situación como que nunha sociedade que a veces un é tan individualista, nos que fixeron ser así, porque non sempre a sociedade foi así, en algún momento fomos capaces de facer piña, non? Cando a necesidade ser imperiosa, non? Me levaba a esta situación, a pensar de decir, a empatía que teña, pensaba o mismo. Sí, é que realmente, se puidésemos chegar a darnos conta de que non somos diferentes a todo o que hai, non? De que somos estrelas tamén, somos tantas cousas como hai no cosmos, non? Igual viviríamos de outro xeito, ou
ou polo menos se non o preguntáramos, ou se fóramos capaces de indagar o suficiente como para darnos conta disto, miraríamos ao outro de outra maneira. Quizáis habría menos guerras, quizáis habría menos problemas dos que hai, menos mente, menos prejuizos, menos xuizos tamén. Eu o intento. Pois chegaches. Bueno, depois tamén teño no meu día a día, teño o meu xenio e as miñas cousas, quero dicir, cheguei a... Como se diría na Galicia, tes o ponto ese claro, que te cheguei a... sale, Sí. Todos temos ese ponto que queremos esfolar o mundo, ou despois non esfolamos a nada, porque... Claro, pero tamén logo me dou conta das cousas, quero dicir, se nos vamos investigando, se tú vas buscando iso, se é o teu camiño, e se é o que queres, se che resona e che gusta, non? Logo no teu día a día tens que tamén ser consecuente, non? E de, pois sí, meto a pata, sí, me cabreo moitas veces, me enfado, fago mal cousas, pero tamén teño a capacidade de darme conta e de pedir perdón cando hai que pedilo. E iso tamén é moi importante, saber decir, ostras, pois mira, aquí equivoqueime e o sinto. E seguir traballando para... Dicíame a min José Saramago, a veces intentamos levar a un estado único de pensamento, único, verdad? Por intereses, pero fracasan, e o decías ti, porque todos, aunque sexa un minuto cando nos metemos na cama, temos conciencia, e a conciencia que os grupos financieros, os bancos, os políticos estes de moito poder, non te debe de gustar un carajo, porque dicimos, aunque traemos todo o día, verdad? Cando chegamos a hora, o mellor de meternos na cama, decimos, isto que fixen, ou que me dixeron non é así. Iso é a arma que consigue que non todos seamos un rebaño aí. Canta. É verdade. Canta, porfa. E aparte diso, hai o momento da morte, é un momento que iso xa está ademais moi demostrado e pódese leer, non? Que hai centos e centos e centos de casos de xente que no momento de morrer di, eu arrepíntome disto, arrepíntome disto, arrepíntome disto. O mellor non, eses que diste non teñen esa conciencia ahora de ir pa cama, pero o mellor o día que si teñen a oportunidade de poder revisar a súa vida antes de morrer, porque a mellor morres rápido en un accidente non podes, si tes a sorte de poder revisar, aí vas a dar conta de moitas cousas que hubieras querido facer de outra maneira. Sí. E dos tiempos perdidos en tonterías. Eu escoitei a varias persoas en leito de morte e casi todas se arrepinten do mesmo. E logo investigando e lendo doume conta de que se repite moitísimo do que nos arrepentimos a hora de saber que xa todo o que podíamos facer o fixemos. Entón, por iso digo que a morte é unha gran mestra e que mentres o podamos facer na vida mellor que esperar ao último momento. E bueno, e somos di así. Eu son a lúa, eu son o sol, eu son a terra, eu son a area, son o deserto, eu son a selva, eu son o plancton, eu son o mar, eu son balea, eu son o páxaro que ao voar alto planea, eu son a árbore que verás cando paseas, eu son a ortiga, eu son a malva, eu son a erva, eu son a alma neste cantar de volvoreta e a melodía nesta garganta de cantareira. Eu son ti, ti és eu, doutra maneira, facemos parte do mesmo mundo, somos a esencia. E cando sintas separación, abre a xanela, somos o mesmo, a mesma cousa na faz da terra. Isto merece un silencio, unha pausa, non? Esta cando a canto sempre me din que a volvo a cantar. Si non, no momento despois, outra vez somos. É dos primeiros poemas que escribín. E para min ten algo moi especial, por iso mismo.
Foi dos primeiros poemas que escribín, e recordo que o escribín abaixo no xardín desta casa. Levaba moi pouquiño tempo vivindo aquí. Estaba ali sentada e de repente sentino e o escribín ali no momento. E logo, pois, saiu a melodía. Primeiro os escribo e logo algúns veñen cantaríns, a outros non. Non todos veñen cantaríns.